Estas xornadas sobre a paisaxe son moi oportunas porque creo que na historia cultural de Galicia a paisaxe forma parte indisociable da súa propia identidade, non? É dicir, que os países e as culturas diferencian por moitas cousas, entre elas tamén pola paisaxe. E o que queremos facer neste foro é unha mirada plural e ao propio tempo excelente cos mellores especialistas sobre o que significou a paisaxe desde o punto de vista do territorio, tamén desde o punto de vista do xeógrafo, do artista, do científico experimental. Creo que a paisaxe en Galicia ademais está nunha situación de deterioro que pode en algúns casos ser irreversible, e o foro quere contribuir a abrir un debate serio, sensato, pero sólido sobre o papel da paisaxe hoxe e no futuro de Galicia. O territorio pode ser pago, pode ser país e pode ser paisaxe. Pago é a visión económica, temos economistas. País é a visión política, temos urbanistas, arquitectos e xente que pode reflexionar nesa visión antropolóxica. E a paisaxe é fundamentalmente a visión xeográfica, pero sobre todo estética. E temos xente da historia da arte que pode falar destas cousas. Vais abordar o que é paraxes naturais, vais abordar o que é a paisaxe no seu conxunto como fruto da modificación da actuación do home sobre o espacio, vais abordar os resultados da paisaxe desde o punto de vista da localización industrial e da acción xa máis intensiva da actividade humana, por exemplo, cerca das cidades, nas propias cidades. Vai haber urbanistas, vai haber xeógrafos, vai haber edafólogos, vai haber ecólogos, vai haber historiadores de arte, de modo que o que está garantida é creo que unha mirada moi plural feita por xente do estranxeiro e xente galega, que é un dos signos destos foros, que contrastemos miradas propias e miradas alleas, miradas dunha disciplina con miradas de outra, non? E neste momento está en trámite xa parlamentario a Lei da Paisaxe Galega. A Lei da Paisaxe Galega ten moitísima importancia. Na propia lei, estes conceptos, estas reflexións están tamén metidas. Podemos estar ou non estar de acordo co que sería ali, pero de alguma maneira hai xa un concepto da paisaxe que está recollido neste proxecto de lei e, por tanto, todo o que se mellore nesta idea eu creo que redundará nos efectos prácticos e na posta, digamos, na realidade que pode ter esta lei. Xa sabíamos desde o Otero Pedraio, pero non está de máis repetilo, que Galicia como cultura, entre outras cousas, aparte de ter unha lingua, ter unha forma de establecer o seu territorio, ter unhas formas de relación coa morte ou que sexa, ten unha paisaxe. E esa paisaxe é un modo de dialogar o home coa natureza, que tamén é construída, ese diálogo, e agora hai que velo como esa construcción, pero debemos ser, creo que coherentes e congruentes con os nosos devanceiros, e neste caso tamén ten algo de recoñecemento do papel de algúns dos grandes analistas da paisaxe galega como foi o Otero Pedraio.